Vou a ler un relato de Rafael Dieste que me marcou sendo ben cativa, que se chama Sobre da morte do Bieito e que vai no libro dos Arquivos do Trasno. Foi preto do Camposanto cando eu sentín boligar dentro da caixa o pobre Bieito. Dos catro levadores do cadaleito eu era un. Sentín ou foi a presión miña? Entonces non podería aseguralo, foi un rebulir tan maino, como a teimosa pubulla que rila, rila na noite, rila de entón no meu maxín afervoado aquel mainiño rebulir. Pero é que eu, meus amigos, non tiña seguranza e, polo tanto, comprendedes, coitade, polo tanto non podía, non debía dicir nada. Imaxinade nun intre que eu dixese: "O Bieito vai vivo". Todas as testas dos velliños que portaban cirios ergueríanse nun babeco aglaio. Todos os pícaros que viñan estendendo a palma da man baixo o pingotear de cera virían en remoíño redor meu. Apiñocaríanse as mulleres a carón do cadaleito, escorregaría por todos os beizos un marmular sobre colleito insólito: "O Bieito vai vivo, o Bieito vai vivo". Calaría o lamento da nai e das irmás, e axiña tamén, descompasándose, a gravedosa marcha que planxía nos bronces da charanga. Eu sería o gran revelador, o salvador, eixo de todos os asombros e de todas as gratitudes, e o sol na miña face cobraría unha importancia imprevista. Ah, e se entón o ser aberto cadaleito a miña sospeita resultaba falsa. Todo aquel magno asombro veríase inconmensurable e macabro ridículo. Toda a arelante gratitude da nai e das irmás tornaríase despeito. O martelo espetando de novo a caixa tería un son sinistro e único na tarde estantía. Comprendedes? Por iso non dixen nada. Houbo un intre en que pola face dun dos compañeiros de fúnebre carga pasou a insinuación levia dun sobresalto, como se ele estivese tamén a sentir tamén o velaíño boligar, mais non foi máis que un lampo. De seguida ficou sereno e non dixen nada. Houbo un intre en que case me decidín, dirixinme ao da miña banda e, acobexando a pregunta nun sorriso de retrouso, deslicei: "E se o Bieito fose vivo?" Outro riu pícaramente, como a quen di: "Que ocorrencias temos". Eu amplifiquei adrede o meu falso sorriso de retrouso. Tamén me vin a rentes de dicilo no Camposanto cando xa pousáramos a caixa e o crego requeneaba. "Cando o crego remate", pensei, mais o crego acabou e a caixa deceu a cova sen que eu puidese dicir nada. Cando o primeiro cadullo de terra bicado por un neno petou dentro da cova nas táboas do ataúde, rubíronme ata a gorxa as verbas salvadoras, estiveron a punto de xurdiren, mais entonces sacudiu novamente o meu maxín a case seguranza do arrepiante ridículo, da rabia da familia defraudada, se o Bieito se topaba en morto e ben morto. Ademais, o dicilo tan tarde acrecía o absurdo desorbitadamente. Como xustificar non o ter dito antes? Xa sei, sempre se poden explicar. Sí, todo o que queirades, pois ben, e se tivese morto despois, despois de o sentir eu remexerse, como quizáis puidese adiviñarse por algún sinal? Un crime, sí, un crime o me ter calado. Oíde xa o rebumbio da xente. Pediu auxilio e non llo deron, mal pocado. El sentía chorar, quixo se erguer, non puido. Morreu de espanto, saltoulle o corazón ao se sentir decer na cova. Velai o tendes coa cara torta do esforzo. E ese que o sabía tan campante aí a sorrir como un payaso. É parvo ou que? Todo o día, meus amigos, andei tolo de remorsos. Vi o pobre Bieito grafiñando as táboas nese espanto absoluto máis alá de todo consolo e de toda conformidade dos enterrados en vida. Chegoume a parecer que todos lían nos meus ollos adormiñados e longanos a obsesión do delito. E alá pola alta noite non o puiden evitar. Funme camiño do Camposanto coa solapa subida, o arrimo dos muros. Cheguei. O cerco por unha banda era baixiño, unhas pedras mal postas apreixadas por hedras e silveiras. Paseino e fun dereito ao sitio, deiteime no chan. Apliquei a orella e axiña o que oín xioume o sangue. No seo da terra unhas unllas desesperadas rabuñaban nas táboas. Rabuñaban? Non sei, non sei. Ali preto había un sacho. Ía xa cara el cando fiquei suspenso. Polo camiño que pasa rentes do Camposanto sentíase pasadas e rumor de fala. Viña xente. Entonces sí que sería absurda, tola, a miña presencia alí, daquelas horas e cun sacho na man. Ía dicir que o deixara enterrar sabendo que estaba vivo? E fuxín coa solapa subida, pegándome aos muros. A lúa era chea e os cans latricaban lonxe.